O Plan de Obras e Servicios da Deputación da Coruña, que destina unha importante cantidade de fondos ao municipio de Noia, conta cunha especial atención á mellora da rede de saneamento. O portavoz do BNG no municipio compartiu os detalles deste acordo co goberno municipal. A Deputación da Coruña vende a aprobar a última partida de fondos para o Plan de Obras e Servizos deste ano. No caso de Noia, o Concello recibirá máis de 80.000 euros para investimentos no municipio. Deste total, case a metade, uns 40.000 euros, destinaránse a mellorar o saneamento, unha das grandes prioridades do novo goberno municipal. O portavoz do BNG explicou que as conversas co goberno local permitiron chegar a un acordo establecido por ambas partes, algo que resulta especialmente positivo. Son uns 80.000 euros que se destinarán a investimento no Concello de Noia. Estivemos durante as últimas semanas establecendo conversas co novo goberno municipal. Había varias alternativas para destinar estes cartos e finalmente, estamos moi contentos do acordo ao que chegamos entre o BNG e os grupos que compoñen o goberno municipal. Unha das zonas máis destacadas será a renovación do bombeo da depuradora da zona de Abruñeiras, que leva abandonado unha década e que, según afirma, está completamente obstruído. O novo sistema inclúe a instalación dun triturador para evitar futuras obstrucións e mellorar o funcionamento de rede de saneamento. Esta mellora resultaría esencial para garantir un saneamento eficaz no municipio. Vaise a renovar este bombeo, é un bombeo primordial dentro da rede de saneamento, porque leva moitas das augas da zona urbana cara á depuradora. En este sentido, ademais de arranxala, renovala, vaise a instalar un sistema triturador que o que vai a facer é que os residuos sólidos obteñan un menor tamaño para que non obstrúan ese bombeo e desta maneira poidan chegar á depuradora para realizar a depuración dunha mellor maneira. A intervención en Abruñeiras, que se prevé que mellore notablemente a calidade do servizo, tamén forma parte dun compromiso máis amplo co saneamento, que inclúe outras accións para mellorar a depuradora e a rede na súa totalidade. Esta actuación no saneamento forma parte dun compromiso maior co goberno municipal e tamén criticouse a xestión da Xunta de Galicia neste asunto. Ambas as partes, tanto o BNG como o goberno municipal, están cumprindo con algo que non cumpría o goberno municipal anterior, e están cumprindo con algo que non está cumprindo a Xunta de Galiza. Unha Xunta de Galiza que vemos que non lle dá ao saneamento nos orzamentos do vindeiro ano a importancia que debería de ter, máis tendo en conta a súa responsabilidade nos meses e meses dunha depuradora sen funcionamento. Segundo Ricardo Suárez, a Xunta non cumpre co seu papel no asunto do saneamento e a depuración, algo que tamén afecta ao sector marisqueiro, que depende dunha correcta xestión das augas. Sabemos que o rodillo do PP seguramente non o permita, pero cando menos para confirmar o noso compromiso e intentar que desde o goberno galego tamén haxa un compromiso con ese saneamento, con esa depuración e con ese sector marisqueiro e, ademais, tamén coa imaxe do noso concello. O goberno municipal e o BNG reafirmaron o seu compromiso de destinar un 10% dos investimentos no concello ao saneamento, un punto clave do pacto de investidura. A actuación que se levará a cabo en Abruñeiras representa un paso importante na mellora deste servizo tan necesario.